Nós, como sociedade, tamén creamos o momento histórico no que vivimos, os valores que defendemos, a conxunción de factores sociais é responsabilidade de todos nós, non? Entonces, é verdade que a configuración histórica que nos trae hasta aquí é unha sociedade marcadamente patriarcal, no que a muller é unha propiedade, por así decirlo, casi entre comillas, dentro dese ámbito doméstico, do home que é a figura referencial, xa non digamos os nenos e nenas. Creo que temos tamén que ter esa visión ecolóxica para que realmente teñamos tamén unha responsabilidade, asumir a nosa responsabilidade como sociedade para cambiar certas formas de funcionar, que además, se queremos cambialas, hai que mirar moito. Eu creo que estamos un pouco desenfocados no tema da violencia precisamente por perder perspectiva. Como chegamos á violencia de xénero? Pois quizás temos que mirar desde bastante máis atrás. A violencia de xénero é unha manifestación nun momento determinado de algo que ven xestándose desde moito atrás na vida da persoa.